Bueno, pues podemos cantar algo, ¿o qué? É moita hora. Podemos cantar, Dios Tanto mío. rollo. Podemos cantar algo, que si non estamos Ai, Dios aquí. mío. Vamos cantar esta pieza que teño a miña. Pero, A pieza que é miña, esta que preparei. pero cal? Unha preparei na eu. Pero ti non vente- íbamos cantar a de a outra No, que... cantame a miña, que hoxe estou eu para cantar. Bueno, Pídeme o corpo cantar e que queres. e que tocamos? Que a pandereta eu que trouxen que íbamos tocar outra canción, pero... Ti toca a pandeirita que Toñito xa che tocou a ti onte. Bo- Vamos tocar esta... Ponte así, que é máis romántico así. Como que... Sí queda máis bonito. Vamos tocar esta peza que, sabes? Esa que sei eu. Deste cuenta, non? Pois non me dou conta, Ti claro. toca algo, toca. Que toco? Jote, muñeiro, que toco? Toca a pandeireta, muller, é logo que queres tocar. Bueno, pois veña, va. Isto que tocas que é isto? A mí era muñeira, era unha cousa así, Muñeire? claro. Bueno, tamén muñeire, por Veña. exemplo. Vale. Que? Empezas ou... Pero, muller, que tú ves, me acordo. Pero non... Eu na cuarta entro eu. Xa, pero veña, dalle. Pero onde empezas a contar ti? Home, despois cando empeza a tocar a pandereta. Aí é uno. Vale, sí, Despois se veis os outros números hasta o 4, non? claro. Te escribo poemas con mi puña y letra, te canto canciones con la pandeireta, te mando las brajas que anduve con ellas y las que puse en Pontevedra. Cuidado, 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 cuidado con el burato. Dame la miña, que hoxe estou eu para cantar. Bueno, Pídeme o corpo cantar e que queres. e que tocamos? Que a pandereta eu que trouxen que íbamos tocar outra canción, pero... Ti toca a pandeirita que Toñito xa che tocou a ti onte. Bo- Vamos tocar esta... Ponte así, que é máis romántico así. Como que... Sí queda máis bonito. Vamos tocar... Que? Empezas ou... Pero, muller, que tú ves, me acordo. Pero non... Eu na cuarta entro eu. Xa, pero veña, dalle. Pero onde empezas a contar ti? Home, despois cando empeza a tocar a pandereta. Aí é uno. Vamos así, Muñeire? claro. Bueno, tamén muñeire, por Veña. exemplo. Vale. Bueno, pues podemos cantar algo, ¿o qué? É moita hora. Podemos cantar, Dios Tanto mío. rollo. Podemos cantar algo, que si non Ai, estamos Dios aquí. mío. Vamos cantar esta pieza que teño a miña. Pero, A pieza que é miña, esta que preparei. pero cal? Unha preparei na eu. Pero Ti non vente- íbamos cantar a de a outra No, que... canta esta peza que, sabes? Esa que sei eu. Deste cuenta, non? Pois non me dou conta, Ti claro. toca algo, toca. Que toco? Jote, muñeiro, que toco? Toca a pandeireta, muller, é logo que queres tocar. Bueno, pues veña, va. Isto que tocas que é isto? A mí era muñeira, era unha